así que Jacobo Molina non puido estrearse con puntos no Portonovo. Sí que se estreou como goleador o Pichichi a temporada pasada na terceira división, Diego Otero. Mira que boa xogada para comezar e que falla Diego Otero. Temos repetida esa asistencia de Dani Deza, fenomenal, aí atés. Espectacular, sí, señor. E Diego Otero, que a temporada pasada xa dicimos era o Pichichi da terceira, pois non marcar aínda, e mira o que fallou despois o Portonovo, nesa saída un pouco defectuosa de Mario. Sevilla e Cristiano Ronaldo teñen ansiedade que non pode ter Diego Otero. Claro, permitimos de todo. Pois sabes que o Mesón do Vento marca case todos os seus goles e non todos a saída de xogadas de estrategia. Pois mira, a saída dun saque de banda, chegaba o primeiro tanto do partido, Rubén Méndez, despois de 2 testarazos. O seu adestrador dicía entre semana aos medios de comunicación que aproveita moito os homes altos que ten, e desde logo este é un exemplo claro. E outro detalle, outro toque de calcaño, e nova ocasión para Diego Otero. Sí, a todo agora vimos aproveitar moi ben esas xogadas de estrategia, pero tamén bo fútbol. Sí, moi bo fútbol, xa verás na segunda metade que tamén hai, Novamente, a saída dunha falta, balón aí arriba para Diego Otero, e Julio non é quen de marcar. Todo isto acontecía nos primeiros 45 minutos, a volta do descanso. Outra das accións fermosas do partido vai ser de Dani Deza, o que daba ese toque de calcaño ao principio, mira. Moi fino aí, o balón ao traveseiro. Era minuto 20 da segunda metade, e despois de errar tanto, chegou o medo pro cadro local, porque nesa acción, o erro de porteiro, gol de Portela, tras a saída defectuosa de Mario, 2-1, un 2-1 que ao cabo sería definitivo para este Mesón do Vento, que, como dicimos, está en postos de promoción. Vamos ver agora o que pasou tamén no Vilalonga 1,